Ola, chamame Kiko, son marisqueador e tamén ilustrador. Benvidos e benvidas a este pequeno tour pola miña estantería de libros, así que preparados e imos a ver. Pois normalmente suele ser a cama, pero no verán, por exemplo, mergullase mellor na praia, na area, un chapuzón, volver, ler un pouco máis. O que máis gozo da lectura é evadirme do mundo, que me meta nun mundo totalmente distinto, ou mesmo neste, pero desde un punto de vista totalmente distinto. Non é que sexa coleccionista, pero sí que me gusta ter unha boa edición dos libros que me gustan. Non me gusta nin escribir neles, nin subrayar, nin que me subrayen. Vimos co top 5 dos libros que máis me gustan. Polo número 5, que é O Coelliño Branco, de Xosé Ballesteros e Óscar Villán. A experiencia é moi divertida porque os textos e ilustracións se compaxinan moi ben. O número 4 deste ranking é Fin de século en Palestina, de Miguel Anxo Murado. É un libro absorbente. Bueno, non sei, a min encantoume. Bueno, o número 3 deste ranking, este cómic de Jacobo Fernández, Aventuras de Cacahuetí, que é... Jacobo ten unha imaginación tremenda e toca todos os paus, o sea, parece infantil, pero de repente che sorprende con unhas páxinas fortísimas. A parte da edición é super bonita, non? O top 2 deste ranking é Dos arquivos do Trasno, de Rafael Dieste. É un libro de relatos curtos que está moi ben, eu creo que non ten ningún malo, o sea, son todos espectaculares. O top 1 deste ranking é Arrayanos, de Méndez Ferrín. Unha xoia, pero o sea, ten un nivel brutal. Non sei, eu intento atopar libros así deste estilo e non dou atopado un que me chamara tanto a atención ni que me gustara tanto como este, como Arrayanos, unha maravilla. Bueno, pois hasta aquí chego o percorrido pola miña pequena biblioteca. Convido vos a ler en galego, a submerxirvos na lectura en galego, porque non hai ninguna razón para non ler en galego.